concepto, como pode ser, pois, ao mellor subvencionado bastante en concepto de unhas horas ou, bueno, cousas que a unha familia lle afecten e ao mellor non teñen recursos para. Por eso vos digo que tamén un pouco botar unha ollada e vamos a tratar entre todos de mellorar. Ten a palabra, Ben, un pouco na mesma línea de antes, entendemos que efectivamente é unha ordenanza necesaria, está claro que xa desde fai tempo se ven pedido dende a oposición que se culmine a elaboración desta ordenanza que ten que permitir axudar a moita xente en risco de exclusión, moita xente que está pasando malos momentos e queremos que efectivamente o Concello ten que habilitar vehículos e ten que habilitar fórmulas para poder axudar a esa xente. Por suposto, unha pregunta nunha cuestión de procedimento, porque vexo que esta leva un procedimento diferente a outras ordenanzas. No documento que se nos adxunta é unha certificación de que estuvo exposto no tabuleiro de anuncios durante 20 días, pero entendo que hoxe é a aprobación inicial. A pesar de que xa estuvo exposta é unha aprobación inicial, hai período de alegacións, perfecto. Pois nese caso, mesmo procedimento de antes, en principio non nos abster por se acaso quixéramos presentar alguna alegación ou alguna proposta adicional, pero no sentido de facilitar a aprobación desta ordenanza. Bueno, simplemente referirme ao artigo 11. Demasiado papel logo para as cuantías que se contabilizan aquí.